Nos seguimos con Maximino Pérez, que xa está dentro do coche con Roberto Vilar, que nos vai Roberto dar... Vilar sou eu, ele é Maximino. Maximino... Por si acaso. Moi atentos, porque nos vai dar pues, unhas ensinanzas que Vamos a intentar... Vamos ca teoría, vamos ca teoría. A ver si somos quen de romper a ventanilla, ben ca hebilla do cinto de seguridade, ou ben co repousacabezas, que é o que temos normalmente dentro do coche. Claro. Son ensinanzas que nos poden salvar a vida e recordemos, Maximino, a DXT agora lanza como un aviso para decir que igual o que nos examina no exame de conducir non é suficiente. Que, digamos que nos dan ensinanzas para protexernos nunha situación de risco. O tema é que se o cambio climático vai a provocar situacións como esta, o sea, máis a miúdo, pois é tamén normal que a formación cambie. O sea, que mude para unha formación que se adapte máis ás circunstancias que realmente temos de dinas como en este caso, non? Por eso, precisamente esta semana, o Goberno anunciaba un paquete de medidas relacionado coa catástrofe da Dina de Valencia e entre esas medidas, algunhas afectaban directamente o permiso de conducir. Pode ser que a partir do de agora ou no medio prazo empece a darse unha formación específica sobre como actuar ante situacións así de adversas e de extraordinarias a todo agora, pero que, como ben dicías, igual que o cambio climático, temos que facernos a que acontezan de cando en vez, non? Sí, a formación terá que ir orientada un pouco a isto, e pode ser unha formación simplemente teórica e con vídeos, ou pode ser unha formación, pois, incluso con algún curso práctico, de facer algunhas horas. Falábamos de que íamos dar algúns consellos do que se debe facer... Eu estou dentro, pero non se me ve. Non podes abandonar o barco agora. E aparte este é un paraíso para un alérgico aos ácaros, este coche. Estaba eu contenta tamén. É un paraíso. Estaba eu contenta E tú tamén. por que me lavas unha cabeza? Porque se logo imos intentar escachar o cristal e que facelo con protección. E ti tamén tes por aí luvas, lentes e de todo. Imos pasar entón a clase teórico-práctica na que imos desbotar algúns mitos sobre elementos que nos poden axudar a sair destas situacións tan extremas e os que son realmente efectivos, non, Maximino? Sí, a ver, nós o primeiro que vamos a intentar é intentar romper esta ventanilla co que temos dentro do coche. Realmente que é o cinto de seguridade, que aparte temos moito por aí, que hai xente que o fai. Tamén con esta parte de aquí do repousacabezas, que son os ganchos que entran dentro do asento, que o podemos sacar. Hai que lembrar que temos moi pouco tempo. Claro, porque que o primeiro que temos que facer se nos vemos nunha situación semellante? É dicir, somos arrolados por unha riada destas características, por un desbordamento, que é o primeiro que temos que facer para actuar do xeito adecuado? Cando nos vemos que perdemos o control do coche, hai que sair. Sair do coche o máis rápido posible. O coche é unha xaula para o condutor, para os ocupantes, e acaba sendo a tumba. Víamos imaxes en Valencia, tamén en Andalucía, que moita xente, ás veces, por instinto, tentaba o contrario, que era protexerse no vehículo. Pero é o peor sitio. Claro, pero hai ás veces que... Eso é importante, Maximino, que a xente lle quede claro que dá a sensación, tú sabes lo mellor, claro, de seguridade, pero non é. Un problema deste tipo, o peor sitio que hai é o coche, ou dos peores, non? O peor, totalmente o peor. Quer dicir, é mellor que che leve a riada porque tes a posibilidade de que te podes enganchar nun árbore, que te podes enganchar en calquera outro sitio, pero, dende logo, no coche, as posibilidades de afogar son moitísimas, porque unha vez que isto se funde, non podes abrir a porta, porque se abres a porta mentes non se equilibran as presións de dentro e de fora, non vas ser quen, por moito que empurres, non vas ser quen de facelo, e, por lo tanto, non vas poder salir. A única forma de salir é rompendo unha ventanilla destas. Vale, aquí... Cal é o momento máis perigoso cando nos vemos no medio dunha riada? Pois o momento, non o máis perigoso, sino o momento clave onde tes que sair do coche é cando o coche empeza a flotar. Cando ti non eres capaz de controlalo. Cando non eres capaz de controlalo, entón hai que sair. E é unha cousa moi importante. En caso de que estés dentro do coche, que estemos dentro do coche, e teñamos que sair, hai que sair sempre por a ventanilla contraria a donde ven a riada. Vale. Quer dicir, se a riada ven por aquí, nós temos que intentar salir por esta. Porque axuda a propia corrente, digamos, claro, a que abandonemos o habitáculo, esta, claro. Cando a riada pega aquí, como pega aquí, non vas a ser capaz de facelo. Coa presión é imposible por máis forza que falamos. Logo despois, unha vez que rompamos a ventanilla, se é que temos que sair por aquí, por exemplo, ou por a outra, pois o que temos que facer é estender o cinturón de seguridade, leválo arriba e intentar poñernos arriba. Dámolle dúas voltas ao cinto de seguridade á man, para que non escapemos. Entón, este cinto de seguridade vai nos a ter amarrados ao coche. Evidentemente, primeiro intentamos abrir a porta. Claro, iso sempre que poidamos estar arriba. Se vemos que o coche se vai, o que temos é que saltar do coche e intentar nadar hasta unha dos bordes. Na riada esta Dina de Valencia, o que víase moi claramente que o que iba por o que era a rúa central iba como un río tremendo. Sin embargo, as rúas que estaban aos lados
pois tiñan auga, pero prácticamente non se movía auga. Entón, se somos capaces de chegar a esos sitios, ir nadando Moito hasta máis ali seguro, ou claro. índonos hacia o borde, que a corriente nos leve hacia aí, podemos ir movéndonos hasta esos sitios, as posibilidades de éxito son moito maiores. Vale. Maximino, hai coches máis seguros que outro para estas situacións? Digo, se é máis antigo, se é máis moderno ou tal ou non? A ver, máis antiguos non ten electrónica e non che bloquean mellor as rodas. Ou, perdón, as portas. Pero en canto a fundirse, funde todos, Sí. O sea, non... Aquí entre auga e Que todo entra eso. agua entran porque isto por abaixo, por o motor, por todos os sitios ten ocos que entran para dentro do coche. Chama atención, Maximino, estamos Sistemas vendo de- imaxes de coches que quedaron Sí. completamente cubiertos por o lodo, que Y parecen prácticamente funciona. inservibles, Claro. y algún funcionó, Mira. e como este que arrancou a primeira. Ese Mercedes, claro, pero que ese coche non ten prácticamente nada electrónico. O único que fixo o propietario dese coche foi cambiarlle a batería, cambioulle a batería, limpoulle o filtro de aire, por onde lle entrou agua e barro, e automáticamente puxolle unha batería nova, doulle a arrancar e arrancou. Claro, porque prácticamente é todo mecánico, aí non hai nada electrónico. Sí, no motor no que dentro non entrou. Claro, non entrou dentro do cilindro. Se chega a entrar dentro do cilindro non lle encende así por as boas. Sí, sí, sí. Vale, pero pudose anegar e non ter ningún E problema. foi tremendo En tamén, cambio, ahora que vemos as imaxes, foi tremendo a cantidad de xente que perdeu a vida ao ir ao garaxe, a coller o coche, que entendo que naquel momento ti pensas que dá tempo, evidentemente. claro, é que a proposición que realmente fai o goberno da formación toda Sí. esta que se pretende é precisamente porque moitísima xente morreu no coche. Sí. Morreu, E- como e- di Roberto, indo buscar o coche Sí, aos sí. garaxes e todo eso, E pero claro, por non saber moi ben que facer. no, e aparte, a ver, o coche é unha cousa que vale moitos cartos. Sí, eso, Entón claro. intenta salvalo, di, sabes se podo sacar de aí, sabes? E tú non pensas que vai pasar o que pasou Exactamente, ao porque final. nunca pasa. Eu estou de acordo con a formación, pero tamén estou de acordo que se forme a xente cando hai neve, cando hai xeo, porque non sabemos como non sabemos. No, é de feito na formación das autoescolas e todas esas cousas, condicións en atmosféricas adversas se dá en plan teórico, en plan práctico, Claro, non porque se cando dá hai unha placa de prácticamente xeo, cando hai neve, que facer? E hai moitos accidentes graves Sí. por culpa deso, Sí, sí. Que non que señas ti, sino que outra persoa se vai se o coche ven contra ti, hai unha nada. desgracia. Sí, por suposto. Tamén comentabas, Maximino, que é moi complicado recrear para facelo de xeito práctico esas condicións para saber como Sí, actuar, pero o que sí que podemos facer é pois amosar hoxe algunhas técnicas para, se estamos nunha situación tan extrema como esa, saber como abandonar de xeito seguro o coche, porque se convirte nunha trampa mortal. Niso estamos Total. de acordo. Vale. Total. Veña. Pois empezamos. Clase práctica. Empezamos, Vamos, venga. poñémonos as Se ven chegar os obreros a ingeniera así a obra, enxeñeira Atanes, aquí estou preparada. vamos a cobrar. Vamos Con a unha intentar capata. primeiro rompela co que é a febilla que temos Vale, aquí. poñedes vos Vale. as lentes, ti tamén, non, Maximino? Vale. Sí, por si me eu salta vou algo. poñer Podes hoxe, que é a saltar, mellor forma. Subes ou non que subes? bombas Non subes. están Claro, pero si no es que... Pero avisa, Maximino. Ai! Buah! No, No, Sí, non así parte, gusta, Vedes que dándolle bastante forte non son quen de rompelo. Xa vemos. Vale. Vamos a ver se son capaces ahora de rompelo co repouso a cabeza. Que outra Pues, cousa é o cabeza. tempo que nos leva a sacar o repouso a cabezas, Que ás Non, veces non é sácase fácil. bastante rápido, Sí, díxome antes sí. Maximino que é bastante fácil. Sabes, Apostade sabes, vos- Buah! É que dá a sensación de que vai romper a porta antes que o cristal. Nada. Vedes que Sí, señor, aí o tes. Está Unha dicindo bujía. esta persoa que pasa por aí Sí. que se non... Pero tú Unha non tes bujía, a bujía decía, dentro do rompe, coche. sí. Vedes que tamén resulta prácticamente imposible. Dicíamos antes que temos solamente 2 minutos para poder sair do coche. Pero Dous como un martillo. minutos. Nada. Pois efectivamente, cun martelo como ese que temos aí... Entonces, se temos isto no Aí coche, está. isto o seu custe é barato, é menos de 20 euros, e ao pegarlle con esta puntiña, vamos a ver que é o que A ver, fai. Claro, Abastade é que vos Maximino, moito. nós estamos aquí tranquilos, grabando un programa de televisión, pero despois temos pouco tempo e moitos nervios. Canto tempo tarda máis ou menos o coche en 2 afundirse? minutos, como moito. 2 minutos. Como moito. Vale. Vale. Hai que actuar rápido e convencido. Procedemos Sí. a darle Veña, cuartillo. procedemos. Esta ten que ser a boa, Maximino, que estamos nos afundindo, Toma! Canto custa ese martelo? Pois este martelo, menos de 20 euros, 10 euros ou 15 Buah. euros así. Pero fijadevos que un pequeno golpe, Sí. simplemente un pequeno golpe, Impresionante. rompe o cristal. Isto é usarse debes nos autobuses, non? Que o teñen Os as... autobuses é obrigatorio, Claro, é obrigatorio levar unos marcos das Ademais, ventanillas. con pouca forza, non, Maximino? Nada, con darlle Porque así esa un forza golpiño, coa que xa está. ti golpeabas antes o cristal, eu non a teño, pero por se houbera exemplo. auga sobre o cristal sería máis fácil ou máis difícil? A agua faiche presión e incluso é máis complicado, máis difícil. Claro. Salvo que se igualen as presións, pero non nos interesa chegar a ese momento porque xa estaría con moita auga dentro do coche, non? Ahora, Sí. este coche é antigo porque nos modernos
non caen os cristais, non? Sí. Queda a lámina, non? No, este no a lámina aquí, ese é o parabrisas. O de adiante, Pero o de adiante. estos sí que Claro, precisamente si no sería unha desgracia. están pensados para que se poidan romper, sobre todo os Todos os laterais. servicios, os das ventarillas sí, porque os servicios de emerxencia a veces tamén teñen que entrar. E por tanto Claro. tal. Bueno, unha vez que rompemos a ventarilla, que facemos? Hai que sair, Poñémonos pero en esta como? posición, en esta. Porque non intentamos salir de cabeza para aquí, sino vamos a agua. Baste cortar tamén. Bueno, non o vou a facer para No, que... digo que se che pasa sí, la a ver, realidad. pero con estos son cortes mínimos, sabes? O Sí, claro que te vas a comparado coa cortar. situación. Sentas aquí, o sea, pos os pés aí e sentas aquí e intentas subir a parte de A arriba. subir sempre, non subir ir- a parte de arriba. Tá, sí, E subes Vale. con qué? Pois subes co cinto. Para qué? Ben Pois para amarrado. poder amarrarte aquí arriba. Vale, o cinto. Vale. O cinto falo. E chega Súbelo. hasta aí, sí. Sí. Hasta aí e agarras aquí ao cinto. Vale, podes dar unha volta á man. Que si quedas aquí arriba... E quedas aquí arriba. Quedas aquí agarrado ao cinto. Agarra o cinto. Pero se ves que o coche se vai, salta. O sea, non Claro. te quedes no coche. Porque Pero no en principio é un sitio seguro en riba do coche, Bueno, non? en riba do coche por lo menos estás un pouco máis seguro. Sí. Estás un pouco, porque incluso dache a posibilidade de poñerte de pé, en caso de que estea pousado, en caso de que vaya navegando... Y de seguir pidiendo pues, auxilio. pedir para que te puedan auxilio, rescatar. claro. Buah. Pues muchísimas gracias, Maximino. No nos movemos Impresionante. moito, que non No, queremos no que moito, ninguén que estamos- se manque ata limpar todo isto.